Esta mañá quedaba extinguido o incendio de Baroña e controlado o de Suño e Camaño. O lume calcinou arredor de 1000 hectáreas de monte en Porto do Son e chegou á parroquia de Oleiros, en Ribeira. Os veciños, por fin, podrán dormir tranquilos despois de 2 días de loita contra o lume. O lume non dá tregua. A superficie queimada polos incendios que asolagan Galicia dende o pasado luns xa supera as 5.500 hectáreas, unha cifra que pode seguir crecendo nas próximas horas. A comarca da Barbanza tamén está sufrindo esta vaga de incendios. A Xunta de Galicia mantén o nivel 2 de alerta pola proximidade a núcleos habitados en Porto do Son. Este lume orixinouse o mércores ás 5:45 da tarde na parroquia de Baroña, afectando tamén ás de Xuño e Camaño. A zona afectada na parroquia de Baroña xa está extinguida desde as 9:42 desta mesma mañá. Segundo as últimas estimacións da Consellería do Medio Rural, a superficie calcinada nas tres parroquias sonenses alcanza as 1000 hectáreas. No lugar levan traballando 4 técnicos, 29 axentes, 61 brigadas, 32 motobombas, 3 PAS, 11 helicópteros e 5 avións, así como os bombeiros de Ribeira e Boiro. Tamén colaboran efectivos da Unidade Militar de Emerxencias. Durante todo o día de onte pois estivemos tanto en varias zonas aquí da comarca do Barbanza, a zona de Valteiro, en Ribeira, estivemos en Camaño, en Suño, en Queiruga, bueno, intentando que o lume non chegara ás vivendas, protexendo vivendas e demais, tanto mobiliario como colaborando, dando agua aos vehículos de medio rural que nos solicitaban. A pesar dos esforzos das brigadas e veciños, o lume conseguiu chegar a Toleiros, no municipio de Ribeira, durante o transcurso da tarde de onte. De feito, os equipos de seguridade desaloxaron o camping Ría da Rosa 2 por precaución. La Paz nunca estuveron próximas ao camping, o que pasa que, bueno, generaba unha inquietud, un nerviosismo nos clientes, entonces foi cando a Policía Nacional, xunto que as autoridades pertinentes, mandaron desaloxar o camping. Eso foi sobre as 5:30 da tarde, pensando que o sistema operativo que se estaba levando a cabo, que sobre as 8:00 ou 9:00 da noite, que estaría todo máis ou menos xa controlado. Pero, curiosamente, a primeira, chamémoslle, línea de lume que chegou, despois reavivouse outra, con bastante máis virulencia, que foi o que nos tuvo de calle toda a santa noite. Hai que decir que os operativos contra incendios trouxeron unhas máquinas enormes, fixeron uns cortafuegos que foron os que nos deron a tranquilidade absoluta. Por esta razón, o Concello de Ribeira puxo a disposición destes campistas a Casa da Xoventude e o Polideportivo de Artes. Afortunadamente, os equipos conseguiron deter o lume antes de que o negocio correse perigo. Esta tarde pois estiveron traballando avións e helicópteros na zona, e durante a noite pois os medios terrestres pois son os que tuveron que levar a voz cantante no incendio, e bueno, afortunadamente pois creo que as cousas van un poquinho mellor do que estaban o día de onte. No lugar de Valteiro, varias vivendas estiveron ameazadas durante toda a noite, aínda que os medios de extinción, entre os que se topaban os bombeiros de Boiro e Ribeira, lograron evitar que as lapas as alcanzasen. Bueno, hubo que desaloxar estas mismas instalacións que das que estamos. Se habilitou tanto o albergue da Casa de Xuventude como que o Polideportivo de Artes. E ao final, bueno, os danos, gracias a Deus, son cando menos limitados no que son os daños personais en vivendas. E polo tanto, bueno, satisfeitos da labor, volvo a repetir, que fixeron toda a brigada e bueno, os jefes de zona, ¿no? Que había momentos en que, bueno, creo que solo a pericia do que son as brigadas de extinción pois lograron controlar as lapas, ¿no? Onte a noite eu creo que a cousa se complicou, porque prácticamente esperábamos que ás 8 da tarde se dera por estabilizado os incendios, sin embargo, pois volveron as lapas con intensidade en esta zona de Valteiro, creo que con preocupación, pero unha vez xa esta mañán cos medios aéreos, despois do traballo que fixeron as bulldozers, sobre todo facendo contra cortalumes, máis os contralumes que fixeron, creo que daron resultado. Esta mañán pois xa está prácticamente, digamos, xa as labores de mollado do monte, para finalizar o que son estes traballos que tanto esforzo requeriron de todo o personal.
Debido á proximidade do lume, os veciños e veciñas foron desaloxados ao redor da 1 da mañá. Os nervios, a tensión e o medo eran palpables no ambiente. Esta mañá a veciñanza queixábase do estado dos montes, así como da falta de cortalumes por acceso dos camións. Sería sobre a 1 da mañá, ou se empezaron uns remoiños por aquí. No, antes, antes creo. Bueno, depois que estábamos tan nerviosos que xa non... E o que sí, bueno, estaba dotación, cantidad, porque todo por alá atrás, había todo polo camiño de atrás, había coches de bomberos, camións de bomberos, camión cisternas, 2 palas, bueno, despois estaban os coches todos da Xunta e había tamén concellales do Concello, e bueno, a verdad que desde o principio, o único aquí malo é a prevención, a verdad, porque plantaron pinos hasta a carretera, logo... as cunetas e todo iso normalmente limpian hasta ali abaixo non, bueno, hasta donde se vai para o camping, e logo por aquí non se limpia nunca. Entonces, logo algúns veciños, a verdad, mira, esa finca, por exemplo, está de pena, e eu antes limpiaba todo este trozo de aquí, pero hasta que o veciño me chamou a atención e agora non podo limpiala. Entonces, si eles non veñen a limpiar, agora todo isto, por exemplo, está xa barrido. Agora, está dentro de 10 anos, non vai haber outro, posiblemente. Pero esta zona de aquí ainda está toda chea, igual de eucaliptos, de toxos e de todo. Entonces, seguimos na mesma. Onte, incluso, por exemplo, pola parte da zona de arriba, non hai camiños, non hai nada, non hai cortalumes ni nada, entonces non poden acceder ali. Ainda que estaba toda a dotación por aquí, a verdad é que hasta se meteu un camión aquí dentro para recoller das piscinas deles. E sí, estaba o camión de bomberos, había camión dos bomberos por ali, pero non poden acceder aos sitios. E aí, por exemplo, por aquí xa non hai forma de acceder, non ser, claro, con unha pala rompendo todo. Entonces, sí, a verdad, o sea, as administraciones terán culpa, pero os propietarios tamén temos culpa moitas veces, Unha situación moi semellante foi a que viviron os habitantes do lugar de Moucho e a escola, pertencentes ao Concello de Porto do Son. Había lume por todos os... Estaban rodeadas de lume por todas as partes. Nós temos animales ali, temos un galpón con animales. Estuvemos 2 noites sin coller cama a facer de guardia ao lume. E cando chegou, 4 veciños que fomos, cos outros escapaban, todo mundo, cada un paso a casa. Aquí nin bomberos, non hubo nada. Ben despois un camión do ejército que estuvo ali un pouco, pero pouco tempo. Pero estuvo ali o camión do ejército, que non facían nada, non pagaban nada máis que o lume das cañotas. Porque o lume xa estaba apagado, que estuvo o meu neto, a mal o meu fillo, a máis Juan daí do Moucho, que as manqueiras, a máis Juan de Olveira, que está aí capala, a poñer unhas pedras. Acarrexou o meu neto 9 cisternas, das máis grandes, que temos 2 cisternas, e anduvo que as 2 cisternas, un a máis outro, a acarrexaren e a regarnos todo. Casi chegou ás casas, porque mira, ardeu por aí, era todo eso. Pero eso está así, porque non se limpian, Se se limpiara non había tanto fuego como hai, porque esos eucaliptos tiñan que estar cortados hai 20 anos. É por aí arriba o mismo. Ademais, as lapas propagáronse ata a zona dos forcados, na Curota. Os helicópteros traballaban sen descanso para evitar que o lume se espallase. Incluso se deu orde de deter os aeroxeradores para que non interferisen no traballo dos servizos de extinción. A comarca atópase envolta nun veo de intensa fumareda xunto coa incerteza que senten os barbanzáns sobre o que acontecerá co transcurso das horas.